faz? Non botes un bebé de dragón aí? É que me dá. Que estades facendo? Xogar a Clash Royale. Pero non está descanso. Ole, tocou unha mosqueteira. Lede libros. Pero que faz? A vosa vista está cansa. Que non? Devolvenos os tablets. Non. Lede. Non, por favor. Guau! Dame máis. Que tedes? A que é divertida a lectura. Moito, moito. Moitas grazas. Xa sabedes o que tedes que facer. Deixade as tablets, empezar a